Trátase dunha actuación moi demandada polos veciños da zona polo mal estado no que se atopaba a vía. É a pista que une o lugar do Batán con Couso, entre as parroquias de San Martiño e Armenteira. Un vial que precisaba ser arranxado, estaba moi deteriorado. Por aquí pasa o autobús para recoller os nenos do transporte escolar e a verdade que, cada ano temos que priorizar as vías que están en peor estado, pero esta era unha que o demandaba a xente desde fai moito tempo e decidimos invertir aquí. E, é unha obra moi demandada, primeiro porque este camiño, este vial é moi transitado, como decía, porque une dous núcleos de población e tamén é o vial que se atravesa cando se fai a ruta da Pedra da Auga. Hai unha zona no que remata a ruta, se cruza un vial e continúa a ruta, na parte máis alta, e é concretamente este vial. A actuación foi financiada ao 100% a través do Plan Marco da Xunta. O Concello só ten que asumir o IBE do importe. O custe foron 70.500 euros, o que custou esta obra, que foi repoñer todo o asfalto, pintado. Hai unha zona que atravesa o río e que se repuxo o balaustrado que protexe a estrada do río. A alcaldesa pon en valor o traballo do equipo de goberno á hora de presentar proxectos como este para captar fondos doutras administracións. O bo de todo isto, que creo que isto é o positivo dunha xestión, é acadar as subvencións, ter unha boa puntuación, presentar bons proxectos, porque iso teñen que saber os veciños que se fai unha obra que lles beneficia sin que vaya ás súas arcas municipais. E isto é un exemplo. O ano pasado invertimos o Plan Marco en 2 parroquias, en Paradela e en San Martiño, e este ano decidimos invertir o 100% aquí, en este vial que une 2 parroquias. Unha mellora que, por certo, tamén vai repercutir na seguridade das persoas que fagan a ruta da Pedreauga atravesada nun punto por este camiño. Nese lugar sinalouse un cruce para os peóns. Ademais de ser máis visibles para os condutores, os camiñantes poderán seguir a ruta sen ningunha complicación grazas á nova sinalización.